Se o ano pasado a lonxa de Ribeira pechou o exercicio con récord de facturación, o primeiro semestre de 2017 indica que vai polo mesmo camiño. 13.790.000 euros descargados cunha facturación de 19,5 millóns de euros, uns 20.000 máis que no mesmo período do ano anterior. Por especies destaca o bo comportamento dos crustáceos, aínda que unha leve caída de moluscos no que respecta a mariscos. En canto a peixe, diminuíron algunhas especies como a xarda ou o xurelo, xa que 6 barcos que adoitaban descargar no porto ribeirense están a operar na Coruña. Aínda así compénsanse con outras especies, xa que a rula ribeirense segue a atraer a moitas embarcacións de toda a costa galega e portuguesa. A flota comportouse máis ou menos igual, salvo os crustáceos aumentaron, tanto nécora, camarón, percebe, os moluscos baixaron un chisquiño, e si baixou un pouco o arrastre. Tanto a pescadilla como o xurel como a xarda baixaron un pouco, compensouse con outras especies, pero baixaron un pouquinho respecto a outros anos. A verdade que xa levamos un mes e medio así con 6 barcos prácticamente vendendo en Coruña en vez de vender aquí. Teñen vendeduría lá en Coruña, e bueno, compénsase con barcos portugueses que veñen vender xurel, pero xa digo, tanto xurel, xarda e pescadilla baixaron un poquinho respecto ao ano pasado. O lirio un poquinho máis, pero descendeu o precio medio e baixou un pouquiño. Ben, prácticamente os datos son idénticos, un pouquiño máis, nada, 20.000 euros máis que nos 6 meses do ano pasado, 30.000 kilos máis que o ano pasado. Destaca tamén o bo comportamento da sardiña e da pescada que están a contribuir a estes bons resultados. Recuperouse un pouquiño a sardiña, eso sí, a sardiña, tuvemos un pouquiño máis de sardiña. Bueno, merluza tamén tanto do arrastre como de artes varias subeu un pouquiño respecto ao ano pasado. O respeto da competencia que está a supoñer a lonxa da Coruña, o administrador de Ribeira agarda que a apertura da nova lonxa sexa un factor de atracción de descargas. Con este fin apela ao consenso para acordar unhas taxas beneficiosas tanto para a empresa administradora como para os usuarios. Está dividida, a xente está algo dividida porque, bueno, din que as condicións que non lle son as que tiñamos aquí por parte do Concello, pero por o ben do Porto de Ribeira, oxalá chega un arreglo, chega un acordo, non desmantelen a flota do Porto, que é o principal. Aínda que de momento non hai data oficial, a apertura da nova lonxa é inminente. A segunda semana de agosto podería comezar a funcionar a nova instalación.